orgullosos da nosa terra, da nosa cultura e tradición. Todos xuntos unamos forzas, esconxuremos con devoción, porque a nosa lingua perdida e non entre en extinción. Mochos curuxas, sapos e bruxas, demostrasnos e diaños, espíritus das neboadas veigas, corvos, píntegas e meigas, rabo ergueito de gato negro e todos os feitizos da... Ten portos, mariñeiros, cidades e labregos, cargadas de traballos, cargadas de trafegos. Galicia é Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente e máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Esta xente miúda que o fixo moi ben, moi ben.